Esta simplemente é un paso no seu tratamento, o paso da hospitalización, o paso do ingreso, é un paso que terá que ser cando realmente o necesiten, pero cando o necesiten, derivado precisamente por estas outras unidades. Co cual aquí terán un tratamento moi específico, dun control ás 24 horas por este personal, por estes profesionales que, como digo, levan tempo xa tratando tamén este tipo de pacientes e teñen unha amplísima experiencia e un amplísimo coñecemento do seu tratamento.